Podémolos dividir en dous grupos, hormonais e non hormonais. Os anticonceptivos hormonais liberan estróxenos e proxesterona, evitando así a ovulación. En cambio, os non hormonais son como barreiras que evitan que o esperma chegue aos óvulos. No grupo dos anticonceptivos hormonais temos os seguintes: a píldora diaria, o DIU hormonal, os implantes subdérmicos, o anillo vaginal e o parche anticonceptivo. Todos eles, se se utilizan adecuadamente, teñen ata un 99% de eficacia. A principal diferencia é onde se colocan ou como se toman. Por outro lado, nos anticonceptivos non hormonais temos os seguintes: o DIU de cobre, o diafragma ou o preservativo. De todos estes, o que maior eficacia ten é o preservativo, que non só protexe fronte aos embarazos, senón tamén fronte ás ETS.